Que tal, como estades? Queremos seguir mergullando no universo Castelao agora que se cumpren 75 anos do seu pasamento. Na anterior entrega repasamos os episodios centrais da traxectoria vital e política do Rianxeiro, tamén as súas obras máis sobranceiras, e hoxe queremos analizar polo miúdo o significado do seu legado, a súa simboloxía, o seu pensamento político. E ímolo facer coa axuda do presidente da Fundación Castelao, Miguel Anxo Seixas Seoane, do presidente da Academia Galega, Enrique Monteagudo, da profesora e sociolingüista Pilar García Negro e tamén do historiador de arte Felipe Senén. A autonomía hoxe, tal como a temos, sería históricamente inconcebible sin o esforzo de Castelao, da súa xeración e do Partido Galeguista, non? No seu momento, na defensa que el fai do autogoberno, mesmo durante a guerra e no exilio. A chamada autonomía que hoxe instaurada somente foi posible grazas aos ímprobos esforzos de Castelao xa no exilio por resgatar das Cortes da República o texto do Estatuto plebiscitado e aprobado masivamente o 28 de xuño de 1936. Ao despedirse, dille: Ramón, abrazarte a ti é darlle unha aperta a Galicia. E cando chegues alá e vexas a Risco, dalle unha labazada e tira ao chan. As adversidades que da cultura galega eran inmensas. Entonces o esforzo destas personas foi magnánimo e algo que nunca lle agradecemos. Pero ademais, coincidindo coa Semana das Letras e aproveitando a presenza do presidente da Academia, queremos pasar revista ao estado do galego, que se atopa nunha situación crítica. Así o dicía Enrique Monteagudo. A xente da xeración de Castelao, evidentemente, pelexaron pola dignificación do galego, pelexaron pola oficialización do galego, pelexaron porque o galego estivese na escola, pero non podían imaxinar que o galego estivese nun risco de desaparecer. E de peche, pasarémonos polo Festival de Cans, e é que este ano Castelao terá unha presenza destacada nesta cita. Asistiremos á preestrea de Antes de Nós. Ben querido irmán Daniel, a maldita gripe está batendo con forza e en Rianxo non queda médico ningún que atenda a xente. Probaremos a tapa favorita de Castelao, cantaremos Lela coas cantareiras de Cans e ademais poderemos ver Misledia, unha película muda do ano 1916 na que o propio Castelao interpreta un pequeno papel, como adianta Alfonso Pato, o director do Festival de Cans. É creo que o prato forte e máis bonito e singular de Cans vai ser a recuperación de Misledia, o filme mudo no que, bueno, no que xa sabedes, Castelao aparece como actor de, bueno, de principios do século XX, e que aí temos a Mondra que lle vai a poñer pois eso, unha música en directo que, bueno, eu creo que vai ser moi sorprendente, singular e único, non? Desas cousas que pasan en Cans, que vas a Cans só a ver eso, pois casi para menos de 100 persoas, que é un pouco exclusivo diso. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. O noso primeiro convidado é un home que leva media vida investigando o universo castelao, catedrático de Filoloxía Galega, sociolingüista, director da Cátedra Castelao e dende o pasado 4 de abril, presidente da Real Academia Galega. Enrique Monteagudo, que tal? Benvido. Hola, boas. Enrique Monteagudo chega á presidencia da Real Academia, unha institución que coñece moi ben, na que aterrou en 2012, na que leva traballando intensamente, primeiro como secretario, despois como vicesecretario. Bueno, a túa foi unha transición suave, bastante previsible. Nestas semanas que leva afrontada a Academia, cantas receitas che deron xa para tentar reverter os alarmantes datos do uso do galego, sobre todo entre a mocidade? Ui, sobre todo que me preguntaron moitas veces sobre iso. Pero é unha pregunta que estou bastante acostumado porque, como acabas de dicir, son sociolingüista, os sociolingüistas temos fama de curandeiros, entón a xente pensa que nós temos algún tipo de receita máxica para resolver a situación. A verdade é que as receitas non son fáciles e as que hai pasan por un impulso desde as institucións, sobre todo desde o goberno galego, e por unha busca de complicidades coa sociedade, non? Cos distintos axentes sociais. Se non hai iso, pois todas as outras recetas son emplastos que non serven para moito. Non sei se pasa tamén pola derrogación do decreto do plurilingüismo. Sí, esa é a posición de sempre da academia e que ademais eu tamén defendín no seu momento daquela cando se aprobou o decreto era secretario do Consello da Cultura Galega e tamén fixe un informe que aprobou o Consello moi crítico con ese decreto e lamentablemente a evolución posterior dos datos de coñecemento e uso do galego deunos a razón. Oxalá estivésemos equivocados, pero estaba claro que ia ser un decreto con un efecto pernicioso para o galego e os feitos están demostrando que é así. Si, outro día escoitábache dicir nalgunha entrevista que quizáis hai que conectar, saber conectar mellor e falar a mesma linguaxe, non? Que a mocidade que está algo desconectada, non? Sí, o problema é este que a situación da lingua donde se sinte con maior gravidade é na infancia, na mocidade, na xente máis nova, nas camadas máis novas. E a problemática nestes grupos de idade, a problemática social en xeral, pero dunha maneira moi particular nestes grupos de idade, é moi distinta á que estamos afeitos a estudar, a analizar, non? A diagnosticar, se queres, no pasado, tanto polo impacto que están tendo os novos medios nesta xente máis nova, que xa non son a televisión, que no seu momento tivo un impacto enorme, pero todos vemos, non só pola problemática da lingua, por moitas problemáticas sabemos que unha das grandes cuestións do noso tempo de cara á educación, como conseguir que as novas tecnoloxías, as redes sociais, etcétera, sirvan para educar e non para deseducar aos nenos, nenas, aos mozos e ás mozas. Eu ás veces pregúntome que pensarían do tipo de sociedade que temos e do aprecio que lle temos polo idioma. Persoas, por exemplo, como Castelao, como Ángel Casal, como Bóveda, que o deron todo para tentar normalizar o noso idioma, que foron perseguidos, foron castigados por usalo, e agora pois hai un sector importante da poboación que decide renunciar a el porque sí, non? Sí, bueno, eu non creo que haxa un sector mira, a maior parte da xente que non transmite o galego aos seus fillos, non? Pais e nais, que ou avós ou avoas, que non transmiten o galego aos seus fillos ou ás súas netas, non é tanto porque decidiran abandonar o galego, senón porque pensan que é máis útil para os seus descendentes o castelán. E ese pensamento tampouco lles nace necesariamente un prexuizo contra o galego, nácelles dunha situación real na sociedade en que o galego, a pesar de todo, sigue sendo unha lingua subalterna, non? Entón, isto hai unha parte do problema é este, unha parte importante do problema é esta falta de transmisión xeracional. Outra parte, bueno, é a xente que realmente que abandona o galego hai moi pouca xente, os estudos o que nos demostran é que si o que hai é persoas que son monolingües galego-falantes que pasan a ser bilingües, o cal é bastante esperable nas condicións sociais da Galicia actual, ou persoas que son bilingües que teñen o galego como lingua principal pasan a ter o castelán como lingua principal. E isto ten moitísimo que ver co mercado de traballo, co cambio de residencia, do rural á cidade, é dicir, que os sociolingüistas non aceptamos esa idea de que a xente cambia de idioma porque quere. Hai algunha que o fai, pero a menos. As prácticas lingüísticas da xente están moi moldeadas polos contextos sociais en que se moven. Indo á pregunta túa anterior, que pensaría? Claro, a xente da xeración de Castelao, evidentemente pelexaron pola dignificación do galego, pelexaron pola oficialización do galego, pelexaron porque o galego estivese na escola, pero non podían imaxinar que o galego estivese nun risco de desaparecer. Si te lees pois, os escritos de Risco, de Castelao, de Otero Pedrayo sobre a lingua, non aparece a idea de que o galego está en risco de desaparecer. Naquel momento o 90% da poboación falaba galego e a inmensa maioría de rapaces e rapazas falaban galego. E de eso que pelexaba era pola dignificación do galego, pola súa dignificación, polo cultivo, pola súa oficialización, polo seu recoñecemento, en definitiva. Quedarían moi asombrados a ver como despois do franquismo e ca evolución dos tempos novos, máis recentes, O devaluo galego pois estanos colocando nunha situación de risco, non? Uh -huh. Quería aproveitar que Enrique Monteagudo, ademais de ser presidente da Real Academia, é un especialista na obra de Castelao, director da Cátedra Castelao, leva media vida non estudiando a fondo a traxectoria vital e profesional do rianxeiro. Enrique, Castelao, ademais, algúns igual non o saben, outros igual sí, pero Castelao tamén formou parte da Real Academia. O que pasa que entrou no ano 34 e pouco puido permanecer, polo menos físicamente, debido primeiro ao desterro e logo ao exilio, non? Sí, el foi elexido académico uns anos antes, pero daquela demoraban bastante tempo. Claro, hai que ter en conta que el a partir do 30, no 28 morreu o fillo e eso, el estivo un ano prácticamente fora de xogo, e logo desde o ano 30 en diante estivo moi implicado políticamente, foi diputado en Cortes, botaba moi a parte do tempo en Madrid, o sea que non tivo realmente moito tempo para ingresar na academia. E despois, pois claro, veu a guerra e veu o exilio, e hai que decir que a academia sempre se negou a cubrir a súa praza, é dicir, a praza de Castelao foi de Castelao ata a morte de Castelao no exilio, que foi un xesto de dignidade. Uh -huh. Claro, a achega de la academia basicamente foi o discurso que foi sobre as cruces de pedra na Galiza, que foi o xermolo dese grande dese estudo magnífico que se editou en Buenos Aires nun volume precioso que fixeron prácticamente cando Castelao estaba morrendo xa, e que é unha homenaxe casi póstuma a él e ao Seminario de Estudos Galegos, porque ese libro, esas cruces de pedra na Galiza, apareceron co selo do Seminario de Estudos Galegos cando en Galicia o Seminario de Estudos Galegos fora extinguido pola ditadura. Castelao, desde logo, é un xigante que o abrangue todo, abrangue a escrita, as artes plásticas, o pensamento político. Non sei que che parece, pero resulta casi imposible dividir estas facetas, non? Porque facía política desde a escrita, desde os debuxos e viceversa, non? Sí, el reivindicou un famoso discurso cando presentou o Sempre en Galiza, o seu libro testamento, non? En Buenos Aires, no ano 44, reivindicou a unidade da súa obra total como artista, como político, e da súa inteira traxectoria vital. E isto hai que recoñecer que é así. Tamén é verdade que ao longo da súa vida hai claramente unha etapa moito máis, digamos, emborcada na creación artística, que é ata o ano 30, máis ou menos, e unha etapa na que a acción política gañou moitísimo máis protagonismo, non? Que foi a partir do ano 30, pero en todo caso, tanto a súa obra artística como incluído a literaria, como a súa obra, a súa acción política, tiñan un norte que era a reivindicación, a defensa, o cultivo da identidade galega, da cultura galega nos seus diversos aspectos, e da lingua en particular, sobre todo na reivindicación del como artista plástico e como escritor, non? É dicir, e logo tamén como estudioso da cultura popular, porque eses libros sobre os cruceiros, sobre primeiro que publicou xa no ano 30 os cruceiros de pedra na Bretaña, e logo que aparece en Buenos Aires no ano 50, as cruces de pedra na Galiza, son parten de estudos sobre a cultura popular, sobre a cultura da cantería galega non? A nivel político, segue vixente o seu pensamento tantos anos despois, Enrique? Segue, para min, segue vixente, a ver, creo que segue vixente para todos os galegos porque realmente ele é o pai da autonomía galega, en ese sentido, realmente a autonomía hoxe, tal como a temos, sería históricamente inconcebible sin o esforzo de Castelao, da súa xeración e do Partido Galeguista, non? No seu momento, na defensa que el fai do autogoberno, mesmo durante a guerra e no exilio. Desde o punto de vista do seu pensamento político hai moitos elementos que son vixentes, pero claro, eso depende, xa é máis depende da perspectiva de cada quen, non? En algún aspectos ou outros. Evidentemente, desde o parte do nacionalismo galego, teño moita razón ao decir que é un pensador nacionalista que ten unha parte do seu pensamento que é claramente precursor do nacionalismo, pero tamén desde outros sectores políticos, porque Castelao, inda que, como dixen, foi un pensador nacionalista, foi tamén como político un federalista convencido, foi partidario do federalismo plurinacional, do federalismo español, do federalismo plurinacional, tamén do federalismo ibérico, do federalismo europeo, tamén Castelao fala explícitamente con estas palabras da Unión Europea. É dicir que, en fin, é un pensamento dentro de unha clarísima. orientación galeguista, pois que se presta evidentemente a distintos tipos de lecturas e actualizacións, entre elas, quizáis a máis clara é do nacionalismo. Non? Este ano 2025 celébrase o ano Castelao en conmemoración do 75 aniversario da súa morte. Claro, a Real Academia non podía ser menos e tamén se está volcando con esta celebración xa desde primeiros de ano, celebráronse distintos actos na súa honra e agora estás habilitando en rede pois esta sección adicada a Castelao na RAC e tamén unha serie de pezas senlleiras, non?, que están publicando cada mes, non?, na Academia. Sí, fixemos un espazo específico para o ano Castelao na nosa web, en que están, bueno, comentados e presentados os fondos de hemeroteca, de biblioteca de arquivo que temos na Academia, e logo cada mes estamos destacando pezas que temos na propia Academia, non?, de Castelao. Están saindo mes a mes unha peza con un comentario, con unha explicación dunha persoa experta nesa. Por exemplo, a primeira peza do ano foi a bandeira que envolveu o seu cadaleito cando foi enterrado en Buenos Aires, que esa bandeira, a bandeira de Galicia, témola nós na Academia, foi ademais comentada por Carlos Rodríguez Morandeiro, que é académico da Academia Galega, pero é correspondente, pero ademais é director do Instituto Santiago Apóstolo de Buenos Aires, leva moitos anos traballando en Buenos Aires. A segunda foi sempre en Galiza, obviamente a primeira edición que nós temos, que foi comentada por Ramón Villares, por o historiador Ramón Villares, que é académico, e logo os cadros, no mes de marzo saíron os cadros, o tríptico de cegos, que é da Academia, pero que actualmente está exposto desde hai tempo xa, o cedemos para a súa exposición en depósito no Museo de Pontevedra, que é onde máis luce, e onde temos estes cadros van comentados pola directora do Museo de Pontevedra, Ángeles Tilve. Sacamos unha das pezas que a min particularmente lle teño moitísima devoción, que é unha preciosa autocaricatura de Castelao, que eu a tiña alí no meu despacho de secretario da Academia, na sede que ahora estamos rehabilitando, unha preciosa autocaricatura del que el regalou no seu día a Vilar Ponte, e que comenta un especialista na parte de dibuixo de Castelao, que é Siro, non? Un grande dibuixante caricaturista Siro. E seguiremos así, mes a mes, ata final de ano. Non sei se nos podes adiantar algún agasallo que vai a facer a Academia en breve. Cales poden ser as próximas actividades que estea preparando a Real Academia? Ah, sí, a ver, nós estamos preparando agora en Buenos Aires, imos facer un pequeno roteiro Castelao, ca Catedral Castelao de Buenos Aires, e logo para o último trimestre, para o último, sí, cuatrimestre, máis ben do ano, imos facer un ciclo de conferencias ou de charlas ou de mesa redonda arredor da obra de Castelao. As pezas, a verdade é que están previstas, as pezas para todo o ano, sí que están previstas. Temos a original da conferencia que el deu na Coruña, que foi a primeira conferencia que el deu en galego, que se titula Arte e Galeguismo, e que está ilustrada con caricaturas. Ese original nós témolo aquí na Academia, vai ser outra das pezas que comentaremos. En fin, prefiro non desvelar moito porque <laughs> é unha sorpresa mensual que vai ir saindo. Claro que sí. A día de hoxe, despois de tantos anos, de tanta bibliografía, tantos estudos arredor de Castelao, queda aínda algunha cara do Rianxeiro por coñecer? Queda algo que por facer para difundir o seu legado? Algo que quede pendente? Ah, eu creo que sí, que queda. Eu creo que últimamente estáse reavaliando a súa obra artística, porque eu creo que a súa obra artística, bueno, foi un pouco minusvalorada. Non o digo eu, digo xente experta en arte que está volvendo sobre ela. E eu creo que estamos asistindo a algo que é moi necesario para a pervivencia da obra de Castelao, que, bueno, cada xeración ten que ler a Castelao á súa maneira, ten que interpretar á súa maneira, ten que sacar as súas propias conclusións sobre Castelao, que é o xeito como os clásicos pois perviven ao longo do tempo, non? Cando teñen esa capacidade para interpelación a xeración tras xeración. Entón, eu creo que hai moito que facer por Castelao, por exemplo, aparte dos estudos, fai falta unha biografía de carácter divulgativo que teña en conta todas as novidades, que non son poucas, sobre a súa vida. Temos ese enorme traballo que fixo Miguel Anxo Seixas en tres grosos volumes, pero claro, eso non é. unha biografía divulgativa como a que eu estou pensando. Falta por editar o precioso manuscrito orixinal, os dous que existen ilustrados por el mesmo, da peza de teatro Os dous non deben de enamorarse, que está custodiado no Museo de Pontevedra e que deberá aparecer este ano. Anunciouse a súa edición en facsímile, espero que se faga porque é unha verdadeira xoia, sorprende que aínda non se fixera esa edición. E logo eu creo que falta na parte divulgativa un esforzo por parte da Radio Televisión Galega, por exemplo, para facer un biopic ou varias, en fin, unha serie documental ou algunha cousa incluso ficcionalizada sobre a súa vida. Eu creo que necesitamos tamén que se fagan achegas desde as novas formas de comunicar, non? Desde o cómic, desde o podcast, desde o vídeo en YouTube, desde as animacións que hai agora na rede, é dicir, que aí aínda para a divulgación da súa obra hai que facer aínda un esforzo. Sí, cada quen terá que facelo desde as ferramentas que teña ao seu alcance. Pois Enrique Monteagudo, presidente da Real Academia Galega, moitísimas grazas por axudarnos a transitar polos mundos de Castelao e moita sorte na nova andaina, que queda moito traballiño por facer. Moitas grazas pola atención e moitas grazas tamén polos azos que fan moita falta. Unha aperta. Unha aperta. Enrique Monteagudo vén de participar hai uns días en Bos Aires en distintas actividades organizadas co Gallo do Ano Castelao, aproveitando a celebración da Feira Internacional do Libro. Actividades ás que tamén se sumou o presidente da Fundación Castelao, Miguel Anxo Seixas Seoane. Unha fundación, por certo, que leva 41 anos estimulando o coñecemento de Castelao e divulgando o seu legado. Miguel Anxo, que tal? Benvido. Moi ben, moitas gracias e gracias por este programa. Unha fundación que este ano está facendo un esforzo extra, podíamos dicir así, non? Multiplicando as actividades coincidindo co ano Castelao, Miguel Anxo. Sería malo que fixéramos eso. Quero dicir que Castelao non ten por que ter maior presencia porque se cumpla un aniversario ou, neste caso, o 75 cabo de ano. Hai labores ocultas que seguimos facendo durante anos, como é a investigación e divulgación, o que pasa que esta vez, digamos que ten máis foguetería ou máis repercusión na prensa, porque ten máis actividade mediática ou préstase máis atención, pero o castelán ten que estar aí presente como ten que estar presente outros clásicos galegos. Somos conscientes os galegos e galegas do que representa, do que segue representando o Rianxeiro? Non. Os galegos non son conscientes das potencialidades e da riqueza e da débeda que temos con todos os nosos predecesores, os nosos devanceiros, sexan os que conservaron a fala, refírome ás mulleres, aos labregos, aos mariñeiros, aos artesáns. Entonces, a veces non somos conscientes de que herdamos un gran patrimonio e moitas veces non o valoramos, non o defendemos, non o estimamos, non lle damos todo aquel valor que merece e a veces non somos recoñecedores desa gran débeda. É unha labor de ingratitude e de inxusticia que é moi común no mundo. É dicir, moitas veces tamén hai un recoñecemento a veces só nominal, poñerlle unha rúa, poñerlle unha plaza, dedicarlle unha praza, un colexio, un instituto, hai actitudes litúrxicas, pero realmente moitas veces non somos conscientes de que aí hai un tesouro que debemos de aproveitar e debemos acercarnos a el para sacarlle partido. Pero eu comprendo que o mundo con todas as tentacións, cos poderes económicos, cos poderes mediáticos, co mundo das plataformas, das televisións, de todo eso, pois falar de certos personaxes cultos, sexan galegos ou sexan da cultura universal, é difícil porque estamos invadidos por unha especie de supermercado de moita produto de barato, non? O certo é que Castelao foi unha figura inmensa, escritor, pintor, debuxante, humorista, político, unha figura poliédrica que puxo, digamos, de algún xeito a súa arte e o seu pensamento político ao servizo dunha idea de Galicia, non, Miguel Anxo? Sí, eso está claro. Debémoslle moito, é dicir, a veces a xente non é consciente do que moito do que temos. Que non tivo, sobre todo un Galicia que non tuvo unha nobreza que a defendese, que non tuvo unha burguesía que apostase pola súa lingua e a súa cultura, débelle moito aos escritores, casi llo debe de todo, porque ti vas a Cataluña e ao final dis ti, ten escritores, ten pintores, pero ao final ten uns burgueses catalanes que o apoian, que os estimulan, que os axudaron. Pero ou vas ao caso vasco tamén é o mesmo, pero o caso galego é un caso do nacionalismo dos pobres, é dicir, Castelao facía todo eso sin gratitude, sin encargo, sin rendemento económico. Non é o mesmo traballar así, digamos que gratis et amore, sendo xeneroso, que teñas detrás unha sociedade que te respalda. E ao mesmo tempo nunha sociedade que non estimaba o galego, que era un elemento de desprestixio, que el tiña que axudar a consolidar, mentres que o caso do vasco e do catalán eran xa linguas de prestixio e consolidadas, é dicir, as adversidades que da cultura galega eran inmensas. Entonces o esforzo destas personas foi magnánimo e algo que nunca lle agradecemos. Realmente casi somos gracias a eles, porque os demais casi todos atentaron contra o galego, ou polo menos exerceron a súa indiferencia cando non o seu desprezo. El dicía que nunca cultivou a arte pola arte, non? Que sempre buscaba provocar un estímulo, unha reacción, esa idea de ir construindo a súa obra ao servizo de Galicia, ao servizo dunha idea, non? Sí, porque ele é moi intelixente e é consciente de que ten unha sociedade que é moi rural, que non é urbana, que ten unha lingua que non é estimada, que ten complexo e ten que darlle estima. Entón o que ten que facer é un labor político para dicir isto que falades é unha lingua culta, é unha lingua que ten unha tradición literaria, é unha lingua que está chea de potencialidades, que podemos ofrecer obras de calidade ao mundo e que podemos existir en esta lingua, podemos respirar en esta lingua en convivencia con outras linguas e con outras culturas. Entonces, a súa actitude é política, non é indiferente, é dicir, no momento en que ti te posiciones a favor dunha lingua ou de outra, tes unha actitude política. A súa experiencia vital está chea de éxitos, pero tamén chea de sobresaltos. El viviu a emigración, o desterro, a guerra, o exilio, a enfermidade, a morte. Esa experiencia vital tan crúa é o que o fai tan cercano ao pobo, tan sincero. Trata de temas que coñece en primeira persoa. Vale, esa pregunta é boa. <laughs> Digamos que el non ten sorte na vida. Non sei quen ten sorte na vida. Eu creo que na vida ninguén ten sorte. Pero el o que lle interesaba era defender unha lingua e unha cultura, e el o que ten é unha actitude de valor e defensa deses indefensos, porque el é consciente de que esa señora, ese mariñeiro ou esa labrega, non ten recursos suficientes para defenderse. Ten unha lingua na que é moi enxeñosa, na que é moi ocurrente, ten unha tradición literaria oral moi importante, ten unha tradición lírica, este ano celebramos as cantareiras, como o Día das Letras Galegas. Entón, hai unha tradición popular moi interesante, e o que fai é estimulalas e apoialos para defender eso, igual que se leva facendo en Galicia desde 1846, máis ou menos. É dicir, desde Pintos Villares, Rosalía, despois vén Curros, despois vén Pondal, despois vén Leiras Pulpero. El seguía unha tradición, pero unha tradición literaria que non ten poder, non ten unha diputación, non consiguen gañar os concellos, non teñen actitudes políticas para desde o poder intentar influir. Entonces solo inflúe a través do prestixio desa lingua e desa cultura. Pero ao mesmo tempo el escribe unha literatura que é moi minoritaria, porque aínda que escriba unha literatura ou faga uns dibuxos, intenta chegar a esa xente que a maioría da xente non o pode ler. Por qué? Porque vive no rural, porque non chegan os xornais, porque había falta de medios de comunicación para que poderan acceder a elos, pero con todo el aproveita as conversas, aproveita os discursos, aproveita os dibuxos na prensa, porque el sabe que é consciente de que a xente non vai ler libros galegos. Os libros galegos que publicaba Ángel Casal non pasaban de 300 ou 200 exemplares. Eso solo leerían catro persoas intelectuais que se coñecían a eles, algún burgués. Pero el di, como podo chegar ao pobo galego? Vou chegar a través da prensa. Entón a prensa é máis barata e a persona, de paso, que vai a afeitarse ou entra nun sitio donde hai un casino ou un lugar onde hai un xornal, vais encontrar con dibuxo donde eu lle vou dicir, esto podémoslo cambiar, a realidade galega é así, é moita culpa do que está pasando en Galicia é culpa dos propios galegos. Hai cousas que podemos. Imputar a algunhas adversidades históricas, pero moitas veces é culpa nosa, é dicir, el apela a esa conciencia dos galegos e cree que teñen que razoar e que teñen que pensar. Entón fai uns debuxos moi reflexivos donde a xente é consciente de que é o corrente, de que moitas cosas que di é verdad, e ponlles como un espello diante. Digo, mira, vos pensade, despois tomad a actitude que queirades. Pero, nese sentido, chegou a un pobo que non ten medios de comunicación, que un partido que non tiña recursos ningún, como eran as Irmandades da Fala, ou despois o Partido Galeguista. Entonces, dentro das precariedades nas que se moveu o galeguismo, conseguiu certos éxitos, conseguiu prestixiar a lingua galega, como xa fixeran antes na lírica, pero el a través da prosa, fai relatos curtos moi ben feitos, ao mesmo tempo eses debuxos chegaron á xente que o reconoceron, e era unha frase moi típica dicir cousas da vida por Castelao, cando había algo ocurrente, non? Como a famosa frase de din meixan por nós e hai que dicir que chove, é dicir, tivo certo eco social e mesmo chegou a conseguir que o Partido Galeguista tuvese moitos militantes e que fora un partido que ia crecendo, que ao mellor cambiaba a realidade galega si se aprobaba o Estatuto de Autonomía. Pero a intolerancia das armas e dos intolerantes pois acabou cun proxecto democrático e republicano. Esa Galicia soñada por Castelao reflectiría precisamente ao longo de toda a súa obra e tamén ao longo da súa traxectoria política. Acabamos de falar da súa época de militante no Partido Galeguista, cando entra como deputado nas Cortes, confecciona o Estatuto do 36. Como era esa Galicia soñada por Castelao, Miguel Anxo? Ben, era a mellor Galicia que tivemos. Era a mellor Galicia que tivemos e que temos que recuperar, porque era unha Galicia que apostaba pola democracia, era unha Galicia republicana, era unha Galicia que apostaba polo progreso, era unha Galicia que xa lle iba a dar o voto ás mulleres en 1933, donde as mulleres podían votar, donde as mulleres xa entraban na universidade, donde había mulleres que estudiaban química, donde había un progreso para que a xente fora a formarse fora a través de bolsas da Deputación e bolsas da Junta para ampliación de estudios, había bos científicos, había boas científicas, e de repente ven a intolerancia dunha guerra, dunhas persoas que lles consideraban que eso non tiña sentido, que había que volver ao pasado, a un mundo tradicional, a un mundo católico, máis ben ultracatólico, que a muller tiña que regresar ao fogar, que non tiña sentido, que o home era o que gobernaba o mundo. Entonces a guerra trouxo esa destrucción de todos eses ideais e digamos que as mulleres e sobre todo esa sociedade foi enclaustrada e foi enterrada durante 40 anos nun mundo ou nun submundo que xa non era normal nin en Europa non era normal e que supuxo un atraso para moitas xeracións e unha frustración e unha dor pois moi grande a gran parte da poboación española, non? Quero dicir que o franquismo é unha desgracia. O franquismo ten dúas desgracias. Primeiro, que ganaran inxustamente unha guerra co apoio de Alemania e de Italia, porque tiñan armas e derrotaron unha república democrática. E segundo, por enriba durou moito, entón durou moito con todas as súas atrocidades, crueldades e inxusticias e dor que causou a moita xente. É dicir, nós somos vítimas do franquismo, unha desgracia como unha noite escura ou unha lousa que che cae enriba e que non te deixa xa desenvolver máis. Esa guerra que pillou a Castelao en Madrid entregando o proxecto do Estatuto fixo pois que condicionara moito tamén a súa traxectoria vital e artística. Aí están os álbumes de guerra e aí está toda esa dor que provocou nel a súa propia persecución, a incautación dos seus bens e tamén a detención e asesinato de moitos dos seus amigos e colaboradores, non? Como vives os acontecementos? Eu supoño que é a cosa, digamos que antes preguntaches si tiña unhas circunstancias adversas na vida, e tenas. É dicir, non é que sexa unha desgracia nacer nun pobo mariñeiro como é Rianxo ou non ter recursos económicos, que esos mal que ben podes solventar. O problema son as desgracias é cando alguén che impón algo que ti non te podes defender. É dicir, el ten a palabra, el ten o enxeño para defender a democracia. Sin embargo, non se pode enfrontar ante un fusil, non se pode enfrontar ante un canón ou ante unha bomba. Unha bomba é anulación do diálogo, é anulación do coñecemento ou da intelixencia, é, digamos, a imposición. como diría eu, da brutalidade ou da insensibilidade ou da crueldade, mesmo se queres. Entonces, el só se pode defender a través dos debuxos, dos seus textos e apelando a xente en que teñen que entrar nunha vía de diálogo, nunha vía da democracia e que hai que defender a democracia porque é o goberno lexítimo e hai que conquistar iso. Entón, el, a pesar de que ve que é derrotado, non se quere deixar derrotar polas armas e sigue loitando desde o exilio para que a República que veña en España sea federal, para que Galicia teña un estatuto de autonomía e para que volvamos á vía do progreso e da, máis ben da perfección. El consideraba, máis que co o mundo do progreso, el creía que todo se podía perfeccionar, todo se pode mellorar. O mundo está cheo de inxusticias e podemos evitar dor, podemos quitar dor, podemos facer un pouquiño un mundo máis apracible, máis respetuoso cos demais. Entonces, como el consideraba que eso se podía facer, a pesar de esas adversidades, a pesar de perder a guerra e a pesar de vivir no desterro, pois el cree que sempre hai esperanza e sempre hai xente que atrás virá para conseguir o que el estivo a piques de conseguir, pero que lle quitaron das mans. 75 anos despois da súa morte segue vixente o seu pensamento político. Sí, porque el é un home que loita contra a inxustiza. É dicir, é un home que cando fai os seus dibuxos está a favor de que teñan voz os excluídos, de poñerlle rostro aos excluídos, de poñerlle pensamentos aos excluídos, de que participen en política os excluídos e toda esa xente que é mayoritaria poda decidir libremente como demócratas o que queren facer das súas vidas, sexa máis acertado ou menos acertado, porque teñen as eleccións para poder ser copartícipes nese goberno nas decisións que tomen. Entón, como el era un demócrata antes que nada, demócrata e republicano e federalista, pois el di, hai que darlle voz á xente e a xente pode escoller libremente o que quera, non lle podes impoñer nin coas armas, nin con a ditadura o que teñen que facer. Entón, el abriu ese camiño e cree que ese é o camiño que hai que defender e hai que seguir loitando contra a inxustiza, sexa en Galicia, sexa en Rianxo, sexa en Buenos Aires, sexa cos negros en Nova York ou na Habana ou co que sea. El estaba sempre cos excluídos, cos que forman parte do mundo e teñen dereito a participar en el para melloralo. Moito se ten investigado sobre Castelao, pero queda algo por descubrir, Miguel Anxo? Queda algunha cara por descubrir de Castelao? Pero non fai falta descubrir nada, porque aínda que descubramos algunha carta nova, aínda que descubrimos un dato máis, é algo que xa sabemos como é. É unha persona boa e xenerosa, que defendeu a Galicia e a súa dignidade e a súa cultura. E o único que nos queda é tomar exemplo dele e imitalo en todo o que podamos, agradecerllo cada un á súa maneira uns tributaranlle un homenaxe dun xeito, outros do outro, uns lerán os seus libros, outros verán os seus dibuxos, hai que agradecerlle o que el fixo. Pero xa non imos descubrir nada porque era un bo e xeneroso. Era tan bo e xeneroso, igual que Rosalía, que o pobo convertiuno no símbolo de Galicia e por encima de premio doulle entrar no panteón de galegas e galegos ilustres, que é onde están as grandes personaxes da historia de Galicia. Non podes entrar aí se non eres refrendado ou estimado polo pobo galego. Entón, el é o seu símbolo e está no Panteón de Galicia, que é unha forma de agradecerllo institucionalmente. Pero personalmente cada quen ten que seguir defendendo a lingua e a cultura galega, cultivándoa, lendo, e cada un o científico investigando, é dicir, os galegos temos que seguir sendo galegos, que é o que nos di Castelao. Pois con esa mensaxe quedamos Miguel Anxo Seixas Seoane, presidente da Fundación Castelao. Moitísimas grazas por pasarse pola Ferida Aberta no 36 , unha aperta. Pois a vós por divulgar o pensamento de Castelao. Moitas grazas. Queremos seguir afondando agora no inmenso legado e no pensamento político de Castelao coa axuda da profesora Pilar García Negro, sociolingüista e autora, entre outras moitas cousas, de Arredor de Castelao no século XXI. Pilar, grazas por estar hoxe aquí connosco. Un placer para min e para toda a audiencia. Unha obra artística de Castelao, Pilar, absolutamente impregnada da súa ideoloxía política, xa que é absolutamente imposible non desligar unha cousa da outra no de Rianxo. Sí, exactamente, ese é un principio reitor ou diríamos case metodolóxico que é imprescindíbel termos en conta, porque foi o propio Castelao o que nun discurso en que se ocupou dunha autodefinición, pois expresou claramente que el non fora endexamais un practicante da arte pola arte, e que quixo co lápis ou coa pluma ser un intérprete fiel do seu pobo, dicía, das súas dores e das súas esperanzas. E concluía: debuxei sempre en galego, escribín sempre en galego, e se tirades o que hai de galego e de humano na miña obra, non ficaría nada dela. E entón, aí é imprescindíbel, como digo, ollar Castelao de un xeito unitario. A súa arte, as súas artes plásticas tan variadas, a súa literatura, a súa produción, o seu labor como pensador, como ideólogo, como político activo ao servizo do nacionalismo galego, todo isto son as faces de un mesmo poliedro, porque responden á mesma vocación e non cabe facermos aí, seguindo a el mesmo, pois, escisionismo de ningún tipo. E é algo que xa podemos observar, Pilar, desde a súa primeira etapa, non? Desde o álbum Nós e desde esas cousas, ese xénero, non? Que, como dicía Risco, inventou el para achegar esa mensaxe á cidadanía, non? Exactamente, sí. El comunícase profusamente, e de aí deriva a súa popularidade, a través dos debuxos publicados en prensa denominados Cousas da Vida, que constitúen auténticas xoias de non só de comunicación da mentalidade del, da mentalidade autoral, senón de unha amplísima representación do popular galega, da súa cultura, do seu xeito de pensar, da súa ironía, do seu humor, da súa moral. Entón, todo isto ten o enorme valor de considerar eses elementos populares, mulleres, homes, nenas, nenos, suxeitos de cultura, porque mesmo poden ser xente analfabeta, mais non insensíbel e non irracional. Entón, aparecen debidamente elevados. E despois, claro, xa se nos trasladamos á obra literaria, temos unha ampliación artística noutra estética específica, xa como son as letras, de enorme valor, que está anunciada nesta obra artística, porque os pés dos seus debuxos, das súas cousas da vida, ou de 50 homes por 10 reais, ou do álbum Nós, esas lexendas, eses pés da imaxe, xa constitúen, como digo, un adianto despois desenvolvido plenamente nunha obra maxistral como Cousas, que, como moi ben recordou Risco nas páxinas de Nós, constitúen por sí ou inaugura un subxénero literario. Aí estamos xa no 50-50, na simbiose exacta de arte plástica, grabado, e arte literaria. E son pezas de un ourive, dun xoieiro, de un auténtico cuidador das máximo da literatura, onde nada sobra e nada falta. E aínda despois esa matriz de cousas terá continuidade que xa existira na novela breve Un ollo de vidro, Memorias dun esquelete, mais despois aínda terá continuidade, claro, nos retrincos e nos dous de sempre, novela longa xa,. Publicados en 1934. E chama a atención, Pilar, o tratamento, o enfoque temático de Castelao en todos estes traballos, non como aborda o tema da emigración, como aborda o tema, por exemplo, da muller, unha muller que presenta como un suxeito activo e autónomo nun momento no que non era así probablemente, non? Por esa razón eu dediqueille hai xa 25 anos un estudo particular, porque chama a atención. Naturalmente as mulleres como obxecto artístico, pois na literatura universal e nas artes plásticas teñen aparecido profusamente, mais aquí estamos a falar de que Castelao nega o que eu denomino ventriloquía. É moi corrente que un autor masculino compoña a figura feminina seguindo a súa fantasía, o seu desexo, o seu preconceito. As mulleres de Castelao falan en por sí. El ten unha sensibilidade particular e unha vontade de que existan, sendo nenas, sendo rapazas, sendo xa adultas ou vellas, con toda a dignidade e con toda a autenticidade. Entón iso é un valor moi importante. Entón vemos desde a nena tan arrichada que nun debuxo lle responde a un neno da súa idade, que se lle ofrece como mozo, que me das? Se eu son o teu mozo. E ela, toda rápida, dille eu douche unha lazada. Naturalmente, con todo o sal e con toda a graza do humor popular. Ou coñecemos a explotación laboral e sexual herdada da súa nai no relato que abre cousas mesmamente, que é a marquesiña, Ou no relato que o cerra, a fidalga que ve fanada a súa maternidade, Ou tantas outras mulleres que mesmo na traxedia terríbel derivada da Guerra Española, pois aparecen tamén nos álbumes Galicia Mártir, Atila en Galicia e Milicianos, tamén con protagonismo específico. Así que xa este afán ou este de visibilidade xa é para termos moi en conta e para mesmo subliñar pois unha orientación ou unha visión que ten a ver coa clase social e, por tanto, con todos os condicionantes que isto implica. Aparece moi claramente na obra de teatro, nos vellos non deben de namorarse. Non son tres vellos abstractos e tres mulleres abstractas, non, son tres mozas pobres, por tanto máis vulneráveis, e tres vellos de economía abastada, e por tanto que queren acabar comprando o favor sexual a través do matrimonio ou da relación con esas rapazas, non? Todo isto é moi conveniente telo en conta. E despois está o Castelao ensaísta, non? Que empezara a asomar coas cruces de pedra na Bretaña, que constrúe despois desa viaxe emprendida tras a tráxica morte do seu fillo, e despois, claro, o sempre en Galiza, que no que empeza a traballar durante o bienio negro, durante o desterro en Badaxoz, e xa conclúe cas cruces de pedra na Galiza, non? Xa na reta final, non? Exactamente. Cal é o valor de todas estas obras? Que podemos dicir sobre elas, Pilar? Aí temos que encarecer un feito fundamental, e é que Castelao é un dos grandes contribuintes á prosa política, pensamental do século XX. E entón, efectivamente, hai dúas obras que cualificaríamos de teses de doutoramento, porque. Non as cruces de pedra na Bretaña e as cruces de pedra na Galiza, que é a derradeira obra que el pode asinar xa moribundo en Buenos Aires, xa no exilio, que non só reflicten a destreza a calidade, a alta calidade dun debuxante, senón tamén que acumulan moita erudición ou coñecemento arredor deste patrimonio artístico. E despois, claro, esa obra máxima que é Sempre en Galiza, como moi ben vostede lembra, é a obra xa cume, biográficamente vinculada ao primeiro desterro como funcionario no goberno presidido por Lerroux na Segunda República, e isto como primeiro prato, diríamos coloquialmente, ou como anticipación do que había de ser un exilio definitivo, porque a partir de 1936 el xa non pode volver tripar ou pisar terra galega, e en paradoxo só aparente, nunca máis Sempre en Galiza estivo. De aí que sexa tan significativo o título deste volume, que contén unha parte memorialística, outra parte importantísima dedicada a recordarnos que somos un país, que somos un pobo con historia, outra parte de explicación didáctica clara dos principios fundamentais do nacionalismo galego e de por qué somos, sobre que feitos obxectivos pousa a definición de nación para Galiza, e unha parte xa moi lúcida sobre a estrita sincronía dos anos 40, da década de 40, en que el viveu. Entón, claro, todo o periplo do goberno republicano no exilio, as divisións no mesmo republicanismo hispano, as relacións da Galiza con outros, cos nacionalistas vascos e cataláns, e despois xa unha visión moi clara, unha vez rematada a Guerra Civil, a Segunda Guerra Mundial, da decepción ou da defraudación total que provocou o feito de que as autochamadas democracias do occidentais non só non fixesen nada para combater a ditadura instaurada en España, senón que a mantivesen mesmamente en plena Guerra Fría por política anticomunista e anti-URSS. E logo, esta obra fundamental é unha obra realizada moito máis para nós, refírome, para os descendentes que para os seus contemporáneos, porque a obra malamente podía chegar aquí ou chegou daquela, de maneira que ten un carácter testamentar, contén principios políticos hoxe en día, tal e como está o mundo, tal e como arde bélicamente e desgrazadamente en tantos lugares, unha mensaxe fundamental de paz, de que a auténtica democracia só derivará da ruína do imperialismo, de que o internacionalismo verdadeiro somente pode existir nas relacións en pé de igualdade de todos os povos do mundo. Entón, claro, iso é en pleno século XXI absolutamente, como digo, vixente e necesario. Está totalmente vixente o pensamento político de Castelao, pero, Pilar, que se fixo realidade desa Galicia soñada por Castelao? E que queda por facer? Fundamentalmente, a continuidade do nacionalismo que el inaugurou e que renace nos anos 60, da mao da evocación, da homenaxe e da leitura do propio Castelao. Estoume a referir á fundación da Unión do Pobo Galego e do Partido Socialista Galego. Quero dicir que propositadamente retornan a esta personalidade fundamental do século XX e a súa obra. E mesmamente no plano institucional a chamada autonomía que hoxe instaurada a partir do ano 78, somente 77, 78 do século pasado, somente foi posible grazas aos ímprobos esforzos de Castelao xa no exilio por resgatar das Cortes da República o texto do Estatuto plebiscitado e aprobado masivamente o 28 de xuño de 1936, e que el consegue, despois de moitos traballos e despois do boicote de outras forzas políticas republicanas, consegue, coa mediación do deputado Emilio González López, levalo de Madrid a Barcelona. Nas Cortes reuníanse en Montserrat e o 1 de febreiro de 1938 conseguir que tomase estado parlamentar e a partir de aí ficar a Galiza incorporada, nese caso a Euskadi e Cataluña, que xa tiñan votado os estatutos correspondentes e que contaban ademais con un goberno no exilio, pero cun aparato de poder. De maneira que todo o que hoxe hai deriva de aí. Despois, tratar de estabelecer conexión entre o pensamento e os principios e os desexos de políticos de Castelao e a situación actual non cabe facelo en absoluto, porque hoxe en día eu utilizo xa desde hai moitos anos humorísticamente a palabra autoanemia. Quero dicir, a chamada autonomía de que hoxe dispoñemos constantemente, non só non exercida a cativa que hai, senón en cuestións fundamentais dependente a forza das concesións de un poder superior e exterior como é o do Estado e os sucesivos gobernos españois, que autonomía é esa? Quero dicir, Castelao falaba de unha autonomía integral coa vista a conseguir non que o Estatuto do 36 fose xa un tope, unha meta definitiva en absoluto, senón un punto de partida. Como un punto de partida táctico na estrategia de que Galiza existise dentro da legalidade republicana. Pero claro, coa idea de que a República a ben ser tería que converterse en federal e aí supoñer a unión pactada dos estados correspondentes ás nacións internas ao Estado. E isto todo o que digo non é que en absoluto o especule ou imagine, senón que está absolutamente claro e documentado e escrito polo propio Castelao, claro, e entón por iso non hai ese obxectivo político de federación no sentido verdadeiro da palabra ou de confederación, en virtude do cal haxa un poder galego real e con competencias plenas en materias directamente vinculadas aos nosos recursos e á nosa potencia económica e á nosa lingua e á nosa cultura, pois ese poder galego logo en convivio posible con competencias cedidas a un poder federal, pero como digo, en igualdade de condicións e en beneficio mutuo. Claro, iso non existe, de maneira que continúa sendo un obxectivo conquistábel. Pois Pilar García Negro, moitísimas grazas por atendernos, grazas por pasarse pola ferida aberta no 36. Unha aperta. Unha aperta e un saúdo moi cordial, como digo, a directora e a toda a audiencia, e oxalá que sirva Castelao para recoñecérmonos como que somos, galegas e galegos. Oxalá, un placer. Queremos profundizar agora no gran artista plástico que foi Castelao, caricaturista, debuxante, ilustrador, pintor. O de Rianxo empregou o seu lapis para denunciar a opresión da terra por parte dos poderosos, pero tamén para trazar a súa Galicia soñada. Queremos convidar a esta mesa de análise a Felipe Senén López Gómez, historiador da cultura galega, membro da Real Academia Galega de Belas Artes. Felipe Senén, que tal? Como está? Pois estamos ben, dentro do que cabe. E sempre vendo o mundo dende a frente unha estrela e no bico un cantar, que era un pouco a teoría que moveu a Castelao tamén. Efectivamente, como ocorreu coa escrita, a obra creativa de Castelao emana ideoloxía e compromiso polos catro costados, non? Sí, é unha persoa que viviu moi de perto o seu tempo, dos que non daba puntada sin fío, que sabía moi ben que a orixinalidade radica nas orixes, con canto significa a terra, un dos símbolos máis preferidos por Castelao e por toda a súa xeneración, que a xeneración nós era a árbore que ten fondas raíces nesas orixes, tamén no misterio, pero que levanta, ergue nunha especie de camiño de peregrinación, de ascese, pois as ponlas á luz, ao sol, que é a esperanza. E esta teoría estaba tanto en Castelao como no propio escultor Asorey, como no propio arquitecto Antonio Palacios, ou mesmo no poeta naquel bardo Ramón Cabanillas, non? Son xente que vive unha época claro que se fundamenta no século XIX, nos finais do século XIX, Castelao nace no 1886, morre no 1950, fundaméntase en teorías aínda románticas o decadentismo, non? Frente á revolución industrial, á máquina que anuncia o que nos toca no noso tempo, a uniformización, a globalización, a maquinización, a divulgación, digamos, a macdonalización, non? Entón, pois, Castelao son uns diferentes, eles mismos din ser diferente é ser existente, nós os inadaptados, ese nós, atención, que din eles é un plural, pero tamén é aristocrático, non? Unha distinción. E entón sabe moi ben que este país, Galicia, tan colonizado, ten unha tendencia ao esperpento. E toda esta obra destos grandes creadores moi dedicada a dignificar Galicia dende as súas orixes, orixes que eles din célticas, pero atención, tamén moi cristianas. O que cómpre saber é que tipo de cristianismo. Pois o priscilianismo, o franciscanismo, a igrexa de Basilio Álvarez, da xente humilde e dos labradores, non? Eso está moi prendido na obra de Castelao. Sí. Gustaríame analizar, se pode ser, os traballos que nos deixou de legado Castelao, non? Quizáis un dos primeiros grandes traballos como artista de Castelao foi o álbum Nós, non? Bueno, indudablemente, ese álbum Nós, con ese nós plural e majestático, está moi cargado de simbolismo e incluso lle dá unha parte ao espectador, ao lector, para que el profundice no misterio que hai aí, non? De vida e tamén de morte. Unha obra moi traballada donde se ve as súas grandes habilidades de dibuixante, non? Que ten e que está moi metido nesa idea de buscar o espírito, o Volksgeist, que dicían tamén os alemáns. Sin embargo, a teoría de nós, dos bos e xenerosos, era afianzar o seu galeguismo de raíces tamén indoeuropeas, célticas, con un carácter moi oriental, pois nunha nova visión do mundo orientalista que era a que daba pois Rabindranath Tagore ou incluso o mismo Gandhi, e así fortalecíanse os bos e xenerosos con unha idea de igualdade, non? E de convivencia e de pacifismo que sempre caracterizou a Galicia. E iso é que nos diferencia de outros movimentos de época moi fundamentados. Pois en eso tan debatido incluso hoxe que chamamos diferenciación, que chamamos identidade. As teorías da xeneración Nós, de Risco, o grandísimo Risco, de Castelao, era primeiro a persoa, o gnothi seauton, o coñécete a ti mismo, como célula da comunidade e da universalidade. Eles mismos no Estatuto de Galicia decían eso, Galicia célula de universalidade, e a palabra universal, universidade, significa unión na diversidade. E entón esa Galicia diferente que eles tratan de dignificar dentro de unha grandísima vanguarda, pois é a que levan a toda a súa produción. O certo é que o ano 36 a guerra dividiu a xente, sementou de medo e trastornáronse moitas cousas, non? Sí, gustaríame despois centrarnos na época de guerra, pero quería quedarme tamén na primeira etapa, nesa primeira etapa na que ademais Castelao crea, como dicía Risco, unha nova forma de narrar, non? A través das súas cousas. Por que esas cousas conectaban tan ben co grande público, Felipe Sanén? Bueno, porque nesas orixes está a orixinalidade e esas orixes é o mundo popular. A arpa estaba aí. Faltaban os arpistas que souperan reinterpretar o que había en tanto mundo popular nas tradicións. E a mesma palabra tradición, como dicía un gran seguidor de nós e do Seminario de Estudios Galegos, Isaac Díaz Pardo, que renovou todas aquelas vellas teorías que viñan da xeneración Nós, el dicía que a palabra tradición é o verbo trado latino que significa transmitir, transitar, non? E a tradición sempre transita, recibe grandes aportes e a veces tamén é certo, degrádase e a cultura. Eles poñen en valor o espírito, que eso é a marca, é algo moi misturado no misterio, o realismo máxico. Bueno, pois aí está, nese Nós de Castelao, en toda a súa obra, agás na da Guerra Civil, que é moi de denuncia, na obra de Castelao, como na obra de Otero Pedrayo, está o realismo máxico. Galicia é a berce do realismo máxico, que son elementos de seducción cultural cheos tamén de algo característico que é a retranca, non? A retranca é unha especie de provocación que te leva a cavilar o pensamento e iso é a maxia da cultura galega e un xeito moi particular e de seducción, de atracción a esta causa de ser galegos ou galegas. Coa chegada da Segunda República, Castelao entra na política activa, pon a súa arte ao servizo dunha idea, ao servizo de Galicia, e centra xa os seus esforzos na campaña prol do Estatuto. Para a historia déixanos carteis absolutamente irrepetibles. De que iconografía se sirve Castelao para arrincarlle o sí ao pobo galego? Como convence el os galegos e galegas para que voten sí ao Estatuto? Bueno, todo estaba moi metido naquel ambiente, naquel contexto. Aí está Camilo Díaz Baliño tamén, non? Co seu grande taller na Rúa das Hortas, un taller de escenografía e unha preocupación que é a posta en escena e a seducción, non? Tamén con medios moi limitados, as imprentas eran poucas, pero a creatividade era moita. Un tema que estaba no debate é a Estrela Roxa, vinculada moi, si se quere, ao mundo marxista, e a Estela Branca, que era de liberación. E Risco ten un artículo sobre a estrela ilustrada por Castelao. A estrela nosa é a estrela dos magos, é a estrela de Moisés, é a estrela dos peregrinos de Santiago, a que ten cinco puntas en relación coas cinco rías, con cinco montes emblemáticos. Sempre o levaba todas estas cuestións pola causa de Galicia, non? Pensar o mundo dende Galicia, ver Galicia dende Galicia. Outro dos temas que era moi alarmante é a vaca que está muxindo un señorito, non? Que está muxindo para levar o leite para Madrid, non? O sea que todo era. unha denuncia. E repito, un dos temas, o tema da portada da revista Nós, é unha árbore. O mundo vasco e os artistas vascos tamén se fundamentan na árbore de Guernica, que ao fin e ao cabo a árbore, símbolo pagano, símbolo telúrico, símbolo de humus, de humanismo, pois tamén se cristianiza como a cruz, a vertical e horizontal, é a árbore da redención. Bueno, este é un tema moi tratado en Irlanda e que este simbolismo tan cargado da xeneración Nós vese nunha revista non apta para todos os públicos, o sea que había un altísimo nivel respecto incluso a hoxe. Un dos traballos que máis escalofríos despertan o certo de Castelao son os seus álbumes de guerra, non? Que publica en plena guerra civil. El asiste con estupor ao asasinato dos seus amigos, dos seus colaboradores, e sae o prelo Galicia Mártir, Atila en Galicia e Milicianos, unhas estampas que, como el di, están arrincadas da súa propia dor, non? Cales son as principais características destes álbumes e que mensaxe quere transmitir a través deles? Bueno, Castelao naqueles momentos vaise co Frente Popular, Risco é un grupo moi amplio, Ramón Cabanillas, o arquitecto Antonio Palacios, con ese fundamento tan cristiano que tiñan, aínda buscan que haxa algunha esperanza. Logo o franquismo traicionaraos, tamén é certo e Castelao neses momentos pois déixase de fantasías, de creatividade, incluso crea un escudo. Non quero saber nada deses símbolos cristiáns baixo os que morreron moitos dos nosos irmáns. Di máis ou menos isto, o noso símbolo é o fouciña, a estrela e antes mortos que esclavos, non? Esto dío, non? Un pouco apartándose desa relixión que participa nas guerras, non? Na Guerra Civil española e incluso na mundial, tomando bando polos fascismos. E Castelao, nos momentos da guerra española, fai eses álbums que son de un realismo como non houbo no mundo, eh? E aí está a gran vanguarda de Castelao, no? E iso prende enormemente nas xeracións que veñen, nas xeracións que siguen, por exemplo, en Luis Seoane, en Souto, non digamos no grandísimo Isaac Díaz Pardo, que incluso burla a dictadura creando Sargadelos, creando Castro, as edicións do Castro para a memoria histórica, é o que fala, o primeiro fala de memoria histórica, e logo o IGI, Instituto Galego de Información, lamentando sempre Isaac Díaz Pardo que non a política galega do momento tuvera en conta retomar o Seminario de Estudios Galegos. Bueno, pois o fundamento deste presente é, non cabe dúbida, que a constancia dese Castelao, non? Que se aparta de todo, pasa por París, pasa por Nova York, recorre ese mundo do Caribe e logo aséntase rodeado dos seus irmáns que saben que alí vai un símbolo da terra que é Castelao en Bos Aires. E, por certo, ese legado de Castelao en Bos Aires, concretamente no centro galego, pois corre riscos o lugar donde morreu, a Casa Galicia, o Centro Santiago Apóstol, que é un colexio, garda moi ben esa última obra de Castelao, non? Esa obra que simboliza todos os álbums de guerra, pero cargada aínda do vello simbolismo, que son os dous neniños mirando po mestre morto, os nenos do futuro co mestre do pasado e a súa derradeira lección. Pero non acaba aí na cousa, están nunha encrucillada de camiños, o pasado e o futuro, e no centro que se ergue, outra vez, a árbore, unha carvalla que está decotada, cortáronlle as ponlas, pero empezan a gromar. E vela aí a árbore, vela aí todo ese simbolismo nunha obra sinxela, que podía ser unha das nosas. Das nosos Guernicas, ao fin e ao cabo. Hai varios, eh? Falamos da derradeira lección do mestre, desde logo, que pinta no ano 46, alí en Bos Aires, como di vostede, nesa última etapa de Castelao, que está inspirada, como vostede explica, nunha das estampas non publicadas en Galicia Mártir, non? Sí, efectivamente, retoma eso, porque é moi contundente, pero moitísimas estampas son moi contundentes e son dramáticas todas elas. E, claro, queda moito camiño aínda por andar a partir precisamente desa estrela de Castelao, non? Hai unha cousa que sempre me chamou a atención de Castelao e é que realiza toda esta obra inmensa a pesar dos seus problemas de visión que comezaron a agromar de novo e que se foron agravando e moito ao longo da súa vida. De feito, a temática de cegos é unha constante da súa obra, non? Como puido realizar ese traballo e en que medida o condicionou á hora de crear o seu propio estilo? Sí, eso é unha permanente del, porque el pois tiña esa enfermedade da cegueira, pero aí hai moitísima filosofía en greco-latina, non? Todo é tan relativo, aquela cova que se vían as sombras, que logo sabías, cada un vive seu mundo, logo ve outro mundo, e logo outro mundo que hai aínda máis amplio, e a inmensidade do universo. Bueno, eso é a teoría de Risco, que estaba tan metido na filosofía, non? De ler, de viaxar, de relacionar, porque canto máis coñeces e máis sabes, máis podes relacionar. E mismo dentro desta idea da árbore, que era moi de Castelao e da xeneración, cando no ano 47, poucos anos antes de morrer Castelao, no ano 50, Otero vai dar conferencias, Castelao recíbeo, acompáñao, apláudeo, e ao final, ao despedirse, dille Ramón, abrazarte a ti e darlle unha aperta a Galicia. E cando chegues alá e vexas a Risco, dalle unha labazada e tírao ao chan. Pero inmediatamente recólleo, ergue ao ceo, porque fixo tanto por nós aquel pobre Risco, que claro, era tan católico, meteuse aí nunha mística colaboracionista en determinada medida, pero tamén é certo que hai que saber ver o que pasaba nese momento, pasoulle a Cabanillas. Bueno, e tantos outros, non? Claro, era a longa noite de pedra da persecución, da vixianza do silencio. E cando lle di isto, dille, e toma isto para ti. E dalle enrollada unha cartulina cando chega e abre Otero que ve. Ve unha árbore con gatos afogados, con gatos aforcados desa árbore, non? A árbore da tradición e ca sabiduría dos intelectuales simbolizados polos gatos e colgados das ponlas, non? Outra vez o realismo máxico nesas obras de Castelao, pero neste caso de forma simbolismo moi dramático do que significaba acabar ca filosofía, ca teosofía, co realismo máxico que nos caracterizaba, non? Este ano cúmprense 75 anos da morte de Castelao. Que representa para a arte en Galicia e que queda por facer, si é que queda algo por facer, para seguir recollendo o seu legado? Pois Castelao, esa búsqueda espiritual da nosa terra, igual que Antonio Palacios ou Asorey, levábana moi dentro, cada un dentro da súa arte. E hai que dicir que aí houbo unha grandísima persoa que tamén tomou partido hasta pola dictadura, que foi Filgueira Valverde. Pero Filgueira Valverde foi o que salvou todo ese gran legado de Castelao no museo. Dende o sempre en Galicia, hasta as estampas de guerra, hasta todos eses dibuxos cheos de inspiración máxica, non? Que el buscaba. O mundo tamén dos cegos, os grandes pinturas que estaban en Mondariz sobre os cegos e que recuperou a Academia Galega, pero por un convenio están no Museo de Pontevedra. Bueno, a Filgueira aí fixo do Museo de Pontevedra o auténtico Museo Nacional de Galicia. Diu cumplimento a unha vella querencia daquela xeneración pontevedresa anterior. á guerra. Hai que telo en conta, que eso está aí, que podía perderse pola súa significación. Pero Filgueira pouco a pouco e Carlos Valle, mismo seu discípulo, foron recuperando todas esas pezas do crebacabezas que é Castelao, non? <laughs> Pois Felipe Senén, moitísimas grazas por axudarnos a comprender tamén a obra plástica de Castelao. Unha aperta, grazas por acompañarnos. Sí, que non acaban aí, están sempre detrás da lectura de cada obra, que eso, enxergar eso costa. Efectivamente. Deica logo, deica logo. Ata logo. A ferida aberta no 36. Todo preparado no Porriño para un dos nosos festivais de cine máis queridos, o Festival de Cans, que, por certo, nesta edición, neste festival vaise coar o propio Castelao. Saudamos ao director Alfonso Pato. Que tal? Moi boas, Alfonso. Hola, moi boas. É que se nos fixamos, Castelao xa aparece no cartel, no?, do festival. Sí, bueno, fixemos, digamos, unha serie de accións transversais, humildes pero sentidas, diría eu, que parten da estrea de Antes de Nós, que é o agardado filme de Ángeles Huerta, ao redor de Castelao, sobre todo, bueno, na primeira época, non? Casi antes da xeneración Nós, cando exerce como médico aínda na peste do 28 e despois cando vai digamos, cando falece o seu fillo e el, Virxinia Pereira, a súa muller, viaxan a Bretaña, digamos, unha forma de depurarse casi espiritualmente, e despois a partir de aí da película pois trazamos, tamén fixemos unha chisca dela no cartaz que nos fixo aí Rei Zentolo, tamén despois, bueno, unha tapa que imos facer, que está diseñada por Juan Carlos Perret, que é un chef peruano, pero que falas con el e dices que se fale galego normal ou gallego normativo, é un tipo espectacular que fai unha tapa entre o mar de Rianxo a partir do prato favorito de Castelao, que era o arroz con pito, que el investigou, e entonces fai esa tapa mesturado coa súa sabiduría peruana, porque este home estuvo incluso con Gastón Acurio, que é un dos grandes da cociña peruana, ou creouse con Martín Berasategui, no Celler de Can Roca, bueno, que vai ser unha pasada telo alí. E despois tamén as cantareiras de Cans, que facemos un roteiro moi chulo, sempre con Xurxo Souto, que cantaremos Lela como remate a eso, e creo que o prato forte e máis bonito e singular de Cans, vai ser a recuperación de Miss Ledia, o filme mudo no que, bueno, no que xa sabedes, Castelao aparece como actor bueno, de principios do século XX, e que aí temos a Mondra que lle vai a poñer pois eso, unha música en directo que, bueno, eu creo que vai ser moi sorprendente, singular e único, non? Desas cousas que pasan en Cans, que vas a Cans só a ver eso, pois casi para menos de 100 persoas, que é un pouco exclusivo diso. Claro, Miss Ledia, que, bueno, estamos falando dunha película, un filme rodado en 1916, está considerada, creo, a primeira obra de ficción rodada en Galicia. E sabemos un pouco que podemos contar sobre o papel de Castelao na película, como chegou ás nosas mans, que información temos sobre ese traballo, Alfonso? Bueno, este filme parece que estaba de entrada aí no Museo de Pontevedra, que é onde está prácticamente o gran legado de Castelao, todos que estivo desde sempre moi vinculado ao museo. Bueno, eu creo que máis ben Castelao andaba nese círculo dos que fixeron o filme, non? Por aí estaba José Gil, que era un cineasta pionero, estaba, bueno, López de Haro, que é quen firma o filme, pero mantén Manuel González, que o mellor, bueno, José Gil foi máis quen foi o, digamos, o artífice a nivel factotum do filme. E eu creo que nese círculo no que, bueno, se mesturaban un pouco galeguistas con xente con inquietudes, e aí pois é donde, bueno, donde xurde aí Castelao neste papel singular de pastor protestante alí, non? Neste filme mudo que tamén bueno, un filme que tamén obviamente. Sufriu a devastación do tempo, foi restaurado, dixitalizado, hai unha copia na Filmoteca de Galicia, creo que outra no Museo Pontevedra, bueno, e isto un pouco, bueno, esa idea, non? Sempre tamén, si para quen non coñeza a peli, está eso de estar aí escudriñando ver cal é o momento que aparece Castelao e onde está el, non? E eso tamén é aí sí, chulo. Ten o aquel. Sí, supoño que Mondra terá algo especial para ese momento culme da curta que máis ben cara ao remate unha segunda parte da curta. Por si hai algún despistado ou despistada, non? Di agora. Sí. Pero ademais no festival, Alfonso, tamén haberá espazo pra memoria con esa homenaxe a Alfredo Bautista, non? Debuxante caricaturista que estivo preso en San Simón tamén, non? Bueno, Alfredo Bautista para min é un gran esquecido. Bueno, como moita xente que estuvo presa e despois da parte de quen escribiu a historia, pois xa se encargaron de que pasaran a ser invisibles. Claro. Alfredo Bautista Alconero, que coñecín personalmente moito, bueno, que morreu no ano 2000, por eso este ano se cumplen 25 anos do seu falecemento, e por eso queremos reivindicar a súa figura. Alfredo Bautista, Reixiño, para digamos, no popular, para nós, no Porriño, o señor Rei, pois foi, bueno, unha figura que el, bueno, pertenecía ás Xuventudes Socialistas, debuxaba os carteis de cine nos carteis do pobo no que naceu, que foi Ponteareas. E despois, bueno, pois cando veu o 36 acabou onde acabou, condenado a morte, e despois conmutáronlle a pena pois na illa de San Simón. A súa historia é dentro desta traxedia, pois é unha historia bonita porque, bueno, Rei foi digamos, o caricaturista dos presos da illa, tamén con textos, isto está moi ben retratado no documental Aillados de Antonio Caeiro, que recuperaremos hai unha copia e para facer unha cousa moi bonita que despois podo contar, que podo anticipar xa. E Rei, pois Rei ao sair de, bueno, despois de San Simón, dáse a circunstancia de que en San Simón coñece a súa muller, que non estaba presa, sino que era a filla da persoa que suministraba os víveres desde Redondela, e parece casi como as cantigas de amigo, cantigas de amor, non? Conocen o embarcadeiro alí, e Rei era porque Rei era tamén o que dirixía o economato da illa, e entonces era o que recibía os pedidos, e aí no embarcadeiro pois eles namoran, dasa circunstancia de que Rei tiña unha moza previamente en Pontareas, e cando o prenden pois non quere saber del, e entón el namora con Charo, a que sería a súa muller. E despois de saír do cárcere, pois Rei, como moitos vellos republicanos, foi acollido en certa medida baixo esa especie de, bueno, de patente que tiña Zeltia, e o empresario galeguista Fernández López foi acollido alí no Porriño, donde traballou e quedou o resto da súa vida, pero ademais desenvolveu tamén unha actividade política, pertenceu ao Partido Socialista. Estamos montando unha exposición que vamos a estrear sobre dibuxos del, sobre fotos inéditas, hai unha na visita de Felipe González ao Porriño, abrazado a el, e despois tamén Rei foi profesor de ximnasia e adestrador de centos, eu diría, de miles de nenos de varias xeneracións, porque viviu casi hasta os 90 ou quizá máis, de todos os colexios do Porriño, e todos recordamos ao señor Rei pois en chándal, hasta sendo moi maior facendo deporte, sendo profesor do Club Ciclista Espol, do Porriño Industrial de fútbol, dos de baloncesto, bueno, de todos, non? E por eso unha persona moi cercana e moi querida, e en certa medida queremos recuperar esta figura deste home, non? Que eu nunca lle vin dar unha palabra máis alta que a outra, educadísimo, nunca lle vin un sinal de odio a pesar de todo o que pasara, e eu efectivamente, eu creo que é moi importante, non? Reivindicar a súa figura. Quería contar que isto é un aponte, non? Desde Aillados, que é o documental de Caeiro, en Aillados está a voz de Rei, que ten unha parte no documental no que está a súa propia voz, cunha canción que cantaban os presos na illa de San Simón. Ben, esa canción. Recuperouse cunha composición de un compositor que é Fernando Buíde para un filme que se chama San Simón, que eu creo que vai ser moi emocionante, que vai estrearse, pois, espero que na parte final do ano, non? O director é Miguel Ángel Delgado, rodouse alí na, Sí, rodouse alí na illa, e entón nós vamos a estrear, aparte de que vamos a ver un avance das imaxes do filme, non? Facendo a ponte con Rei, vamos a estrear a canción que se vai cantar por vez primeira en público. Non é a canción da versión da película, pero sí unha versión moi especial, coa mesma composición de Buíde, que vai ser interpretada por As Mosas, que é un cuarteto que non actúa moito, pero que é moi bonito, que son catro voces femeninos, que son Uxía Senlle, Uxía Domínguez, e as súas irmás Chus, Raquel e Ana, non? E eu, fuá, e a verdade, tuve a sorte xa de escoitar o primeiro boceto da canción e, bueno, creo que vamos a chorar demasiado ese día da emoción. Claro, sí, vai ser un festival moi comprometido, moi emotivo, pero tamén moi divertido, como sempre un festival, o desta edición, Alfonso, no que están previstas creo que 40 estreas, 9 delas na competición de ficción e de animación, non? Sí, hai moitas bueno, hai moitas estreas, moitas delas tamén de obras, bueno, con moito compromiso tamén social, que ten que ver co despoboamento. Pois tamén vamos a estrear, por exemplo, Crónicas dun non, que é a crónica dos últimos, bueno, dos insumisos galegos, non? Que tamén loitaron por derrocar a fin do servicio militar obligatorio, do que se cumpren 20 anos do último sorteo que hubo, non? Cando obrigaban ir a mili, por Fernando Rodríguez Peñaño, que xa fora director do documental sobre Beiras, Vivir dúas veces, que puxéramos en Cans, e en definitiva van, bueno, a pasar máis de 80 cineastas e vai haber, bueno, tenemos a presencia de Daniel Sánchez Arévalo, de Margarita Ledo tamén, que recuperamos sempre un filme que pensamos que tiña que ter mellor sorte, como Prefiro condenarme, tamén, bueno, moi conectado coa memoria, como tamén todo o cine de Margarita, non? E en definitiva do 20 ao 24 o 20, que vai ser o día de martes 20, o día de Alfredo Bautista Alconero, aínda co día 17 das letras, xa vamos a inaugurar pola tarde a exposición que se chama Reixiño, prisioneiro dibuixante, e entonces, bueno, creo que vai ser moi intenso e moi emotivo bueno, estes 5 días das 22 edición do Festival de Cans. Pois claro que sí. Pois Alfonso Pato, director do Festival de Cans, moitas grazas por atendernos e lembrade, entre o 20 e o 24 de maio temos unha cita no Porriño. Unha aperta, Alfonso. Unha aperta, chao. Chao. Pois ata aquí chegamos. Moitas grazas a todos e todas por acompañarnos neste capítulo dobre dedicado a Castelao. Volveremos moi pronto con máis historias aquí, na Ferida Aberta no 36. Xa sabes, podes atoparnos en Spotify, iVoox ou YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.